Moi bons días a todos. Vamos dar comezo ao pleno, que falta só unha concelleira que está de camiño, porque viña a traballar, está chegando, polo tanto, imos empezando mesmo. Polo tanto, imos co primeiro punto do orde do día. Eu xa expliquei aos portavoces un pouco o motivo de cual era este pleno, cal era o motivo de facer un pleno extraordinario urxente. Polo tanto, vamos co punto 1, que é a ratificación da urxencia da convocatoria. Ben, a urxencia ben motivada por os plazos para intentar chegar o mellor posible aos plazos do DUS e a máis de algún expediente destos que nos mandou o INEGA. Por lo tanto, se queren alguna aclaración, pois estou disposto a intentar ofrecerlla, e se non, pois votamos a mesma. Non hai que aclarar nada, vamos entonces a votar votos. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Votos a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, expediente 39/18/2019, aumento da aportación municipal do DUS 2019. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Hola, bons días. Este expediente serve para dotar de crédito diversas actuacións das diferentes liñas do DUSI por un importe total de 42.345,79 euros. As partidas nas que se aumentan fan referencia tanto á liña 2, 4, 6 e 9, e concretamente son actuacións en cumprimento da normativa vixente, con incremento de 3.000 euros. Adquisición do sistema videoacta, 10.208. Aí fai referencia a dúas actuacións. Por un lado, o portal web e, por outro lado, o portal de transparencia. Inclúyese tamén un apartado que fai referencia á formación do persoal municipal en relación ao goberno aberto. Aí a modificación necesaria é por un importe de 1.000 euros. Despois hai outra actuación que é a obra de execución da definición dos tramos do cinto verde de Lalín, que é o importe maior de todas as actuacións que se modifican, que é por un importe de 24.137,79 euros. E xa unha última liña que se incluye dentro da liña de inclusión social é a realización da estrategia do Plan Talento para contratar o servicio que determine e defina as actuacións dentro do Plan Talento. Esa actuación é por un importe de 4.000 euros. A razón de traelo por urxencia ante o Pleno é pola urxente e inaplazable necesidade de realizar os gastos e chegar ao cumprimento establecido do 30%, que é o mínimo gasto subvencionable para cumplir o obxectivo a 31 de decembro. E nada máis. Intervencións? Por parte do Bloque Nacionalista Galego, nunha intervención. Por parte do Partido Socialista? Por parte do... Ben, vamos a votalo entonces. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Perdón? Desayunouse con isto, porque o venres non tiña asunto libre, entón, pois, bueno, xa, menos mal. Imos co punto 2, puxémolo, como son dous expedientes distintos, agora vos explicarei por o que, pois non van nun único paquete, entón vai o punto 3, que é a calefacción para o Centro Social Don Ramiro. Ben, sabedes o que pasa con estas aportacións do INEGA, que eu estuve ollando os plazos, e máis os técnicos da casa, e prácticamente, se non amplía o plazo INEGA, a execución volvese difícil, por non dicir imposible. Obviamente, se o INEGA fai este tipo de actuacións, flaco favor nos fai aos concellos, pero en todo caso o seu modus operandi non é de agora, é de sempre, pero eu dixen ao director xeral, que outro día coincidín con el nun acto, xa dixen que para darnos estes regalos, mellor que os dediquen a outras cousas e que nos deixen a nos traballar directamente co IDAE, que é o que estamos facendo en Lalín,
e que xa en breve vos informarei do que estamos facendo nesa línea, e en vez de facelo co INEGA, por facelo directamente co IDAE. Por lo menos sabemos a que plazo nos acollemos e, sobre todo, que non nos comunican se nós tiveramos consignación presupostaria no Concello, non habría problema, ainda así iremos xustos para canto máis se non hai consignación. En todo caso, tendo en conta que o director xeral me dixo que estaban estudiando a opción de alargar o plazo para todo Galicia, porque este é un problema non que ten Lalín, sino que ten todo Galicia, pois vamos a propoñer que se aproben os dous, tanto o de Vilatuxe como o de Don Ramiro, inda que ambos os dous son distintos, e se aproveito agora para decirvos aquí. O de Vilatuxe, o de Don Ramiro, o presuposto total é 41.562 euros, a aportación municipal sería aproximadamente o 50%, un pouco máis, 21.451, e a aportación que nos dá o INEGA, que en teoría podía chegar hasta un 80% e escasamente un 50%. Non só dan as cousas tardes, senón que encima mal. Ben, a subvención é aproveitable, neste caso, como digo, 20.111 euros, e vamos a ver a posibilidade de facelo sempre cando nos cambien, nos den os plazos. En principio, se alarga o plazo INEGA, como eu conto, chegaríamos en plazo, se non alarga, non chegaríamos. Pero, en todo caso, como non sabemos se vai alargar ou non, aínda que coidamos que sí, nos vamos tramitar, aproveitando que había este pleno para o DUSI, senón probablemente houbéramos rexeitado xa esta subvención, pero aproveitando que a este pleno, pois metemos as dúas, independentemente de que a de Don Ramiro ten máis posibilidades, a aportación é de 20.111 euros, como digo, en torno ao 50%, e a de Vilatuxe ten outro problema engadido. O interventor vese centro con algúns problemas para poder xustificar a súa municipalidade e, por tanto, pois aquí encima dase un tratamento que non o sei, eu vin o expediente e vin a memoria. A ver, eu creo que ambos os dous están sobredimensionados. Eu non sei que nos fixo, pero no seu momento nos puxemos caldeiras de peles nalgún centro social e non iban a este presuposto. É dicir, eu vixo aquí un presuposto para Vilatuxe de 32.632 euros e preguntei se esas caldeiras valían eso. A mí o que se me di é que esas caldeiras que están máis ou menos pola mitad de precio no mercado. Entón, eu quero pensar que esta memoria estará ben feita, como obviamente pois eso ten que sacar un proceso, pois cada un que veña por o que veña, pero as caldeiras pareceme excesivo este orzamento. En todo caso, aquí a aportación do INEGA redúcese a 7.260 euros. O 75% teria que ser a aportación municipal e o INEGA aporta 7.260. Para ese viaxe non fai falta estas alforxas. Por tanto, algo que supoño que terá a súa razón técnica, non teño dúbidas, pero mentres que na caldeira de Don Ramiro nos dan unha financiación de 50%, aquí non chega ao 25%. En todo caso, como vos digo, ten ese problema. En todo caso, nos traémolos a pleno, os dous, para, se nos dá tempo, sacámolas, e, polo tanto, teremos a nosa parte feita, e se non nos dá tempo, porque a instalación, en teoría, debería ser rápida, porque comprar a caldeira, poñer uns plazos de entrega curtos, e poñer unha caldeira, pois non debería ter tanto problema de instalación. O que si é certo é que revisaremos con un técnico as memorias, porque nos dous casos non sei cal foi a razón polo que o INEGA nos dou tan pouca subvención, nun caso 50 e noutro 25, pero en todo caso vamos a revisalo e se nos dá tempo, pois facémolo, e se non nos dá tempo, pois rexeitamos a mesma. Eses cartos quedarían, obviamente, para unha futura modificación de crédito
aínda que espero que non, porque espero que para esas datas ter o orzamento que estamos elaborando agora do ano 19. O orzamento que estamos elaborando agora debería ser o do 20, pero estamos elaborando do ano 19. O do 20 faremos a continuación. Por lo tanto, o do 20, ao ter que elaborar o 19, non entraría no plazo. Dirán vostedes por que non elaborar xa directamente o do 20 e pasar o do 19. A razón é fundamental, hai varias outras cousas, pero a razón é fundamental pola RPT, ya tamén é fundamental polo tema de poñer xa no primeiro trimestre deste curso, poñer a funcionar o conservatorio, a plaza que hai vacante de director, como as dúas plazas que hai vacantes de trompa e trompeta. Fundamentalmente, por aí ven a razón de facer o 19. Tamén dicir que, claro, o que se traballa para o 19, unha parte importante vale para o 20, porque prácticamente a nosa idea é que sexa inmediato dentro dos plazos normales que nos movemos nesta casa, de que imos retrasados en casi todo. Así que a ver se nos dá tempo de ir volvendo á normalidade pouco a pouco, pero a previsión é que no mes que ven, máis pronto que tarde, eu dixemos aos portavoces o outro día de ter un pleno extraordinario solo con ese punto no orden do día, que é o orzamento, como é normal, para facelo a parte do pleno ordinario. Entón, máis pronto que tarde, en canto que a intervención termine cos traballos, pois teremos a unha reunión xa para o mesmo e calculo que debería ser no mes de outono. Así que, con esa idea que estamos traballando no orzamento, xa digo, do 2019, non do 2020, que eu non quero que conduzca equívocos. A razón de facelo é por eso, fundamentalmente, vamos, hai outras razóns de menos peso. Ben, explicado isto, pois turnos de intervención. Bloque Nacionalista Galego. Moi breve, bo día. A ver, xa vostede se nota que está cabreado cos seus, dixo no claro neste pleno, co tema das cuantías e dos prazos, sobre todo, algo que nos tamén sufrimos e que xa no mandato anterior levou a que tivéramos que traer aquí algunha cousa falada con vostedes, non? E ao final estas cousas non implica xa unha cuantía menor da que se espera, senón o que implica facer as cousas, proxectos moitas veces menores, para que den tempo a cumplir nestas axudas, que ao final eu estou convencido que a Xunta as publica así para que haxa moitísimos concellos que non sexan capaces a pedilas e, polo tanto, con orzamento moito menor, incluso orzamento que propoñe moitas veces nin se cubre, non? Polo tanto, eu, máis alá do que vostede comenta de que falo, non sei, bueno, xa non lo comentou outro día, non sei con quen dixo Inega, eu sí que creo que formalmente había que trasladar unha queixa deste Concello respecto ao que son os prazos, e non son do Inega, sino de outras consellerías que precisamente sacan líneas de axuda que despois tes que ter xustificadas en outubro ou en novembro e apenas tes desde que as sacan até que as tes que realizar, ou ben non tes plazo ou condicionanche proxectos moi pequenos para poder acollerte axudas que desde logo tampouco son a panacea de nada, non? E respecto a estes locais sociais, o que é a calefacción, estamos de acordo, xa veñen do noso goberno estes proxectos. En todo caso, teño unha dúbida, non? Di aí o tema do orzamento, eu non teño nin idea quen o pediu, a mí tamén me pode parecer caro, pero, digo, non teño nin idea. En todo caso, cando hai dúbidas, que se pidan outros orzamentos, e non decir aquí que parece caro, bueno, que se pidan, non sei o técnico, os gobernos, os políticos non facemos orzamento, en todo caso, un técnico xustificará esas cuantías, non? Por tanto, eso tal. E, pois, claro, eu entendo que isto non vai dar tempo, o galla me equivoque, pero entendo que, evidentemente, se non dá tempo, isto vai aparecer nos orzamentos municipais que vostede fai mención para realizar, non? En todo caso, unha modificación de decreto. Quero dicir que tamén pregunto se caen estas líneas como se vai sacar adiante estas dúas calefaccións. E respecto ao de Vilatuxe en concreto, estamos tamén co de sempre, non? Carecemos de inventario, é máis que evidente que o de Vilatuxe se realizou con cartos públicos, mantén os gastos ordinarios o Concello de Lalín e, polo tanto, eu creo que tamén habería igual que retomar esa idea importante para non estar diario con estes problemas de ter un inventario municipal serio, non?
Ben, turno para o PSOE. Román Sí, Santalla, ten a palabra. de forma moi breve, porque creo que o outro día na Xunta de Portavoces tamén pois xa deixaste moi perfilado estes dous temas, sobre todo o da calefacción. O que si está claro é que nos entendemos que, vistos os plazos, que eu ahora mesmo desconozco os plazos, realmente non sei de que plazo estamos falando, se son 15 días ou está a final de ano, ou non sei de que plazo estamos falando. Pero, bueno, en todo caso, damos por feito que O plazo de xustificación ante a Xunta de Galicia estaba para o mes de 31 de outubro. Entón, nós, ao ter que fazer modificación de crédito, que a exposición pública, con toda a parafernalia, a contratar, non nos dá tempo. Obviamente, pedimoslle prórroga, e, obviamente, en teoría, van a dar a todo Galicia. En teoría, pero eu xa non me fío hasta que o vexa por escrito. Entón, se en vez do 15 ou 30 de outubro nos puñeran o 30 de novembro, pois daría plazo, daría tempo, xustiño, pero daría tempo. Bueno, se se pide plazo, o normal é que a Consellería responsable de plazo, non digo suficiente, porque os plazos a veces non son suficientes, pero de plazo para facelo. En canto ás cuantías, pois non o vou meter nelas, porque, efectivamente, nunha parece que hai unha cuantía interesante, que é o 50%, noutra unha cuantía un pouco menor, no caso de Vilatuxe, que supoño que será en torno máis menos o 25%, pero, bueno, en todo caso, o que queremos dicir é que son proxectos que o pobo necesita, como a calefacción para o inverno, son proxectos que entendemos que veñen plantexados do anterior equipo de goberno, e son proxectos que hai que dedicarlle toda a atención posible, porque o que sí está claro é que tanto os veciños e as veciñas de Don Ramiro como os de Vilatuxe contan que a calefacción e necesitan esta calefacción. Por lo tanto, bueno, pues pedirle ao Concello que pedirle, neste caso, pues, ao equipo de goberno do Concello que se esforzo o máximo posible para asegurarnos que teñan tanto Vilatuxe como Don Ramiro a calefacción que efectivamente necesitan. E nos damos por feito que se pide o plazo e un ano electoral como vai a ser, pois damos por feito que o Partido Popular, o goberno do Partido Popular, vai a dar plazo máis que o suficiente para poder aproveitar estas axudas. Se, como dicía o alcalde, se lle parece que o presupuesto é un pouco elevado, damos por feito tamén que se pedirán outro tipo de presupuestos. É dicir, en iso, vostede, pois, sabe moi ben o que ten que facer. Así que, se hai remanentes, benvidos sean, que boa falta farán para outro tipo de cousas. Bueno, en todo caso, nós o que sí vamos a facer é apoiar co voto positivo esta proposta, pero sempre moi pendientes de que se realicen as obras, se é posible, pois, a estas dúas parroquias. Moitas gracias. Turno para o Compromiso. Bo día a todos e a todas. Vamos a ver, anunciando xa o voto positivo do grupo de Compromiso, varias cousas, non? Primeiro, decir que eu teño por costume, creo que vai haber tendencia durante este mandato a repasar bastante a hemeroteca, e é curioso como que os que estábamos daquel lado e agora estamos deste, dixemos con claridade que este tipo de axuda, este tipo de subvencións eran subvencións trampa, porque era especialmente complicado dun punto de vista técnico-administrativo cumplir cos prazos. E se nos dixo por parte do que en aquel momento era grupo da oposición, en este momento grupo de goberno, que éramos unhos pésimos xestores, que perdíamos esa subvención, que daba tempo de sobra e que, polo tanto, se esta subvención do INEGA non se levaba adiante, era coa caldeira precisamente do auditorio, era porque, basicamente, en termos políticos, éramos unhos inútiles, non? É curioso como escoito o presidente do Pleno, en este caso, repetir os argumentos que se basean na absoluta realidade, porque o que di é certo, que decía eu no seu momento. A nosa resposta vai ser diferente á que decía o Partido Popular en aquel momento. Nos, se non se consigue esta subvención do INEGA, sabemos que non é por incompetencia dos que estades gobernando agora, sino porque a Xunta pon os plazos que pon precisamente para que non se poida acceder en tempo e forma a estas subvencións. Somos un poquinho máis xenerosos
do que foron vostedes. É dicir que, por iso, o noso voto a favor, porque o noso que queremos é que os veciños de Vilatuxe e os veciños de Don Ramiro teñan esas melloras nos seus locais sociais. E despois preguntarlle, se me permite o presidente do Pleno, ao secretario, si se corresponde coa legalidade que se poña unha caldeira pagada con cartos públicos en un local que non está inventariado no Concello. E digo polo seguinte, porque unha bella discusión entre o secretario e máis eu, discusión amable e cordial, sobre algúns locais sociais e outros inmuebles que o Concello fixo, consta que fixo, mellorou e que non están inventariados a día de hoxe e que, polo tanto, despois, cando queres facer melloras, de un punto de vista, insisto, técnico-administrativo, hai este tipo de problemas, non? Que estamos todos de acordo que, evidentemente, o local social de Vilatuxe é do Concello, aínda que non este inventariado, e que hai que facer esas melloras, pero quero saber se hai algunha situación de, cando menos, a legalidade de meter unha caldeira en un local que non consta a día de hoxe, desde un punto de vista oficial e concreto, que pertenezca ao Concello de Larín. E se o ten a ben o presidente do Pleno que me conteste o señor secretario, pois eu quedo agradecido. Moitas gracias. Sí, non teño inconveniente ningún. É certo que o centro social do Concello de Vilatuxe non está inventariado e por eso precisamente estamos investigando e conseguindo toda a documentación para que unha vez a teñamos e quede demostrado que se fixo cos cartos públicos do Concello de Diputación e que o mantenimento habitual e normal corresponde ao Concello, inventarialo e despois deso certificarase, claro, que está inventariado. Eu simplemente quero lembrar que levamos con esta teima 2 anos, porque xa nos hai 2 anos atopámonos con un problema semellante do que se atopa o actual equipo de goberno e tamén íamos a reunir toda a documentación necesaria para saber si era ou non inventariable polo Concello de Lalín e seguimos agardando. Non lle estou botando en cara a ningún técnico da casa e a ningún político, pero simplemente constatar que este tipo de situacións pasan, acontecen e son rochas no camiño do que todos que queremos facer, que é mellorar as condicións deses locais. Moitas gracias. Ben, eu ao respecto do que dixeron vostedes, teño que decir que o pleno que transcurre nun ambiente moi cordial e non serei eu quen o lunes de Montserrat de cambiálo. É certo que isto ocorreu hai 2 anos, señor Cuíña, pero é que é un problema de vello e que vou intentar arranxalo e espero que non me leve 2 anos. Eu vou dicir o que conto facer, por farás o que se poida. Nos imos coller todos os centros sociais e edificios municipales todos. E imos traerlos aquí ao pleno para inventarialos todos. Os que están inventariados, se fai falta, reinventariámolos. E os que estén sin inventariar, inventariámolos todos, porque para que non ocurran estes problemas, porque senón de vez en cando vai a ocurrir. É certo que o centro de Vilatuxe foi feito nun terreo dos veciños, non é terreo municipal. Ese é o hándicap que ten o centro de Vilatuxe. Os centros sociais aquí que son dos veciños, que eu saiba, estou falando de memoria, polo tanto, podo ter algún lapsos, que eu saiba, solo o de Soutolongo e o de Barcia son os únicos 2 centros sociais que son dos veciños, os únicos. O resto son todos o 100% municipais. Inda así, o centro de Barcia e o de Soutolongo, cando lle fai falta arranxos, si os fai esta casa, polo tanto, haberá que chegar a un acordo cos veciños e decirlle que se queren que o Concello arranxe aquelo, pois haberá que inventarialo e terá que ser municipal, que o cedan, e senón que o manteñan eles, non hai problema ningún, depende do que queiran mellor. O de Soutolongo sempre ocorreu así, o de Soutolongo sempre houve ali algunha asociación que tirou por ello, o de Soutolongo sí que aí pois non hai dúbida ninguna porque prácticamente sí se fixeron algúns arranxos por ali, pero o centro social normalmente, de feito, ainda está como naquel momento que andaba subvencións era Joaquín Arias e a través da fundación daba subvencións para arranxalo e daba aos veciños directamente no Concello. Por tanto, a nosa idea, e xa desde aquí insto ao concelleiro delegado, que neste caso, como non sei cal será o apropiado, tocará a tinente alcalde, como concelleira de urbanismo, pois facer esta función e coller todos os centros sociales, absolutamente todos, porque hai que decir que, como moitos tamén viñeron, son escolas antiguas, rehabilitadas, as escolas foron cedidas globalmente, pero algunha, especialmente os veciños tiñan uns dereitos sobre ela, porque non sei que habían donado, non sei que para parte da escola que era a casa do profesor, destes líos que hai,
é que, lóxicamente, hai que poñelos en claro, coller os centros sociais das 51 parroquias, bueno, das 50, porque Alvarellos non ten centro social, esas 50 parroquias, e intentar inventariar eso, e inventariar tamén os centros sociales que non son puramente centros sociales, como pode ser o auditorio de Vilatuxe, que houve unha discusión aquí tamén por o tema da calefacción, sobre se era un equipamento ou non. Eu non teño ninguna dúbida de que é un equipamento. Aí sí que o Concello comprou o solar, aí sí que o Concello fixo o proxecto, aí sí que o Concello fixo a obra. Para min aí non hai absolutamente ninguna dúda, este inventariado ou non, de que aquilo é un equipamento. Se fora a decir, foi outra cousa antes, pero é que antes deso existía unha parte de asfalto e outra parte dunha leira que se comprou ali. Así que, como vos digo, a nosa intención é colleros e inventarialos todos. É un traballo un pouco arduo, levarán uns cuantos meses, pero coller todo o que hai de propiedade municipal e que haxa dúbidas e chegar a un acordo. É dicir, contarlle aos veciños, porque en algún caso, ao mellor os veciños defenden que é deles, se defenden que é deles e o queren manter eles, non hai ningún problema. E se non defenden que é deles, obviamente, manteremos desde esta casa, pero non pode haber esas disquisicións no futuro. Por tanto, con respecto a don Ramiro, non debería haber ningún problema se nos dan os plazos. Con respecto a Vilatuxe, si hai ese problema. En todo caso, desde aquí xa lles anuncio que haxa ese problema ou non, o Centro Social de Vilatuxe, igual que o auditorio, intentaremos dotalos de calefacción, ben con esta subvención ou con outras que, como vos digo agora, estamos traballando nunhas directamente do IDAE, aunque non teñen que ver ca calefacción dos centros. Así que, se non teñen inconvinte, pasamos a votalo. 10 segundos, se me permite. Sí, ten a palabra. Digo porque fixo referencia a dos locais sociais que efectivamente son dos veciños, como é o de Soutolongo e o de Barcia, e decir que nós deixamos en marcha, se queren en outro momento, en rogos e preguntas no pleno ordinario, nos comunican como está o convenio que nos mandamos comenzar para cambiarlle as ventanas precisamente o de Barcia, que tiñamos acordado cos veciños, que deixamos en marcha e que non nos consta, non digo que non haxa, digo que non nos consta avances en ese sentido de facer ese convenio. E disculpe porque... Vale, ningún problema. Miren, que lleves iba a contar, non me entendan mal, non, pero esta memoria valorada que hai aquí, que eu quería falar co Kena fixo, porque para dirixirse a él, porque aquí hai algúns desaxustes. Carlos Vence. Vale, pois mirarémolo porque... Vale, non, se eu non digo, simplemente que, como en algunhas cousas... Sí, no, por suposto. Pero, por exemplo, a de don Ramiro están especificados, pero a de Vilatuxe, pois non pon ese tipo de... A de Vilatuxe pon, porque leva os falcóis ese, leva caldeira de biomasa de 25 kilovatios, bombas de recirculación, 4 convectores de solo e radiadores de aluminio. Ben, eu teño que dicirlles que entendo que os centros sociais onde haxa actividade no inverno debese poñer calefacción en todos eles, pero vamos a ir a algo máis sensielo, que é como, por exemplo, en Goiás, unha caldeira máis grande ou máis pequena, que ten cero mantenimento, porque estes equipos necesitan un mantenimento mensual. Entón, imaginados o problema que é. É dicir, Goiás, que é un centro moi grande en canto a superficie, ten unha caldeira, non é que vai ben de todo, vai bastante ben, pero cómprelle. Pero é unha caldeira normal de biomasa onde se limpe e acabouse, pero o problema é que isto necesita un mantenimento, senón despois pasa como pasou aquí co Concello, que temos un problema ca calefacción e que están mirando agora a ver se para este inverno podemos ter calefacción dunha maneira provisional tamén, porque esta casa a calefacción parece ser que se fastidiou bastante o sistema e hai que arranxalo prácticamente todo, co cal o que vamos fazer agora é intentar que haxa aire quente, para, así como ahora mismo está habendo recirculación os días de calor, pero de aire da calle, que despois meterlle aire quente, pero non é a solución definitiva. Polo estudio ese que tamén fixo unha empresa que encargaron vostedes e que eu vino, e pareceme exagerado, pero bueno, en todo caso, vamos a aceptalo como bo e vamos mirar a ver como podemos arranxalo, incluso se podemos cambiar o sistema, porque as empresas, cando fan as obras, teñen un sistema moi puñetero, e aquí instalan, neste caso creo que é a casa Schneider,
se non recordo mal, instalan uns sistemas onde só manexan eles o software, co cal é unha mafia siciliana que estás pendiente deles. Hai que instalar software libre e poñelo nas bases. Cando se vai a un edificio, poñer que ten que ir con software libre, non había ese problema. Agora, ese software só ten esa casa, ou cambia o sistema, ou tens que entrar polo aro que marcan eles. E iso, pois, é unha putada que non ocorre aquí. Ocorre en todos os edificios de máis de, creo que son 500 kilovatios. Por lo tanto, todos os edificios oficiales da Xunta, da Diputación, de tal, teñen ese mismo problema que necesitan un mantenimento exclusivo por esa casa cando non é idea. Ben, vamos a votar, votamos, César, un punto primeiro e despois outros dous, ou como? Ou podemos votar os dous xuntos? Porque como o sentir é unánime nos dous. Bueno, votamos, ben, non é, votamos o punto 3 e polo 4. Punto 3, votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Por unanimidade a favor. O punto 4, votos en contra, non hai. Votos a abstencións, non hai, a favor por unanimidade. Ben, antes de levantar a sesión, informarlles dun tema que eu quero que sepan de primeira mão e que se non o dixemos antes foi porque estamos intentando investigar para facerlle o menos gravoso a estas arcas o problema. Cando foi o do Pedrazo, o teito do Lalín Arena sufreu un importante desperfecto que non debería, porque marchando nós, no ano, debeu ser no ano 14 ou 15 xa, executamos o aval da empresa de Gaia e adxudicouse a empresa Framiñán a reposición integral do teito do Arena. Fixos unha reposición importante, non recordo a cantidade, pero sobre 200.000 euros ou por aí. O que se fixo foi que estaba o teito compónse dunha plancha de metálica, logo lana de roca e logo unha lona super resistente que en teoría duraba moito. Esa lona deteriorouse, entón a proposta que fixeron naquel momento os técnicos e que foi aceptada é que, como a lona tiña 1,2 milímetros, a que estaba por riba da lana de roca, e se había deteriorado, non lle tocara esa, para non facer moita canteira, e poñer unha lona exactamente igual, pero en vez de 1,2 milímetros, de 1,5 milímetros por riba. Poden ir ver cando queira. Entonces, é unha lona gorda de 1,5 milímetros por riba. En teoría, quedou todo ben. Eu recordome que a empresa me dixo que quedaba aí o teito do Lalín Arena para vida tan eterna. Veu o Pedrazo e as pelotas esas romperono en moitísimos sitios. Sabe César que subeu ali, estuvemos ali físicamente, rompeu, cando en teoría aquelo, se vas andando por riba der, que pode observar o que teña interés, podemos subir ali cando queirades, vas andando como nun colchón, flotando. Por lo tanto, supónse que sea un colchón, aínda que veña unha pelota de granizo, de xeo, tiña que pegar e rebotar para arriba, non rompelo para baixo. O certo é que rompeu. O certo é que rompeu, chamamos a empresa, dixámoslle como podía ocurrir isto, que ainda que lóxicamente, pois, bueno, a todo isto, pareceu que non pasara nada hasta que veu a auga e choveu dentro. Entón, é cando subimos en riba, porque nun primeira instancia non nos demos conta do deterioro do Lalín Arena, nadie dixo nada, non se sabía. Cando chove, meta auga para baixo, subimos en riba, e é cando aparece o petate. Obviamente, falamos ca empresa, molestos porque se nos dixo que era un teito para vida tan eterna, porque naquel momento estivéramos falando da posibilidade de quitalo todo e poñerlle chapa sándwich para solucionar todo dunha vez. E xonos que non, que iso que iba moi ben. O resumen do resumen é que non foi ben. A empresa que o instalou, que era unha subcontrata, ten un seguro que estamos intentando ver a posibilidade do mesmo. É dicir, o que se fixo foi, porque dice, bueno, a goma, en teoría, tiña que absorber o impacto, pero non absorbeu porque probablemente se deteriorou, probablemente non está ben construída, e como era, César, se acortonou? A que se cristalizou. Entón, quitáronse 4 muestras así, de máis ou menos de 50 por 20, van ao laboratorio non da empresa e noutro van ao laboratorio imparcial, que é o que nos vai dar o diagnóstico, porque a casa que construiu a lona, en teoría, ten un seguro para eso. Entón, ahora mesmo estamos esperando as probas do laboratorio e
obviamente, como digo, vai ir a 2, ou iso que se nos dixo, para ver o que lle podemos quitar á empresa e para ver si de realizalo definitivamente. Ahora mesmo estamos na dúbida si panel sándwich, que o problema que ten o panel sándwich é que ten moi poucas augas, ten menos de 50 centímetros desde o centro, o sea, 50 centímetros que ido para cada lado. Hai que mirar que o garanticen, porque se non o garantizan non o podemos poñer. E a outra opción é que, como obviamente pois, se a lona realmente está deteriorada, é un defecto de fabricación, polo tanto, terán que indemnizarnos. Se é un defecto de fabricación, agora, polo que nos informaron, hai lonas con garantías por escrito, como debe ser, obviamente, pero de máis de 30 anos, e que, en teoría, cargarían menos o tellado. En todo caso, confiamos en ter, o que vamos facer é, eso non se pode instalar no inverno, por tanto, agora o que se vai facer é sellar os buratos que hai, vámoslo sellar cunha pintura especial, para que aguante, obviamente, un tempo, vai aguantar o inverno, de tal maneira que licitemos unha vez que vexamos e fagamos o expediente correspondiente co do seguro, vendo que se fai cargo ou que non se fai cargo. E tamén dicir outra cousa, digo, unha das cousas que torce aquí é, sin dúbida, porque isto do pedrazo foi agora puntual, pero pode haber co cambio climático moitas máis veces. Nós non temos ningún seguro de edificios, e hai que fazer un seguro para os edificios todos municipais. Vai nos costar unha basta, pero eu creo que vale a pena, porque se non houbera seguro, dábanos igual que costara 10 que 12. Pero non temos seguro nin para esta casa, nin para ningún edificio municipal. Por lo tanto, eso significa que hai que facer un seguro para instalacións municipais e que contemplen as inclemencias do tempo, neste caso, os granizos ou pedrazo, ou como lle chamemos. Así que, en principio, a idea é arreglalo para o brao que ven, porque hai que destellalo todo, en principio, hai que destellalo todo e volver poñer, como vos digo, está en estudio, volver poñer esa capa, porque, ademais, agora, ou ben hai que quitar esa capa e poñer unha nova, ou ben poñer o techo de chapa sándwich, que, como vos digo, nós non teríamos dúda de poñer chapa sándwich. O problema é que, ao ter tan pouca caída, parece ser que non garantizan hasta en que idade, pero ímolo ver, e obviamente non imos meter a pata, ímolo ver para ver de facer o mellor posible. Como vos digo, en canto que teñamos a información de como saíron as pruebas, pois o comunicaremos, e, mentres tanto, o mellor chove algo en algunha pingueira durante o inverno, imos sellar todos os rotos que hai, imos sellar todos, e que en principio debería aguantar, según a empresa, debería aguantar, se non totalmente, dunha maneira importante, este inverno. Licitalo con tempo e mandalo poñer pois cando acabe a tempada pois hai que poñer andames por dentro cando acabe a tempada de brao dos equipos. Así que o ideal é facelo no mes de xuño ou mes de xullo do ano que ven, e, mentres tanto, aguantaremos con esa pintura, que, inda que non chova, non quere decir que esa pintura non vale, porque termina rompendo e termina estalando, e terminamos tendo o mesmo problema. Un pouco para informarlles o que está pasando con eso, que nos verán subir ali de vez en cando, e verán ali os técnicos, e que sepan que é por eso. Nos vamos a intentar apretar o seguro o máximo que poidamos, e, como lles digo, unha das cousas que xa mandei fazer o estudo, porque depende dos custos, lóxicamente, para asegurar os principales edificios, porque o tellado do auditorio xa o levou a aire unha vez, agora está o problema do León Arena, aquí non hai tellado, polo tanto, non hai tellado, pero a capa asfáltica pode, en calquer momento, pois romper, e tamén o mesmo nos colexios, que os colexios, cando hai andaladas de aire por aí, pois tamén leva algunhas chapas, e, inda que normalmente eses temas só os arreglar a Consellería, sabe perfectamente, Cristóbal, que hai disquisición sobre quen é o que ten que arreglar o tellado, inda que sean danos maiores. Así que, polo menos, nos colexios, se os ten asegurados a Xunta, non vamos a aseguralos nós, obviamente, pero os outros, eu non digo a asegurar todos os centros sociais do rural, porque o mellor é demasiado costoso, pero polo menos os edificios máis importantes, como é o auditorio, como é o museo, que tamén nos deteriorou, como é o museo, como é esta casa, e como é o Lalín Arena, pois, e algúns centros sociales que haxa así máis relevantes, pois intentar aseguralos. Señor Cuña, ten a palabra. Unha pequena intervención, porque algo de Lana de Rocasei sorpréndeme, porque eu sei da seriedade da empresa que citou anteriormente. Si, non estáse portando ben.
non digo, sei da seriedade, faltaría máis, e aparte sabe que teño unha boa relación con eles. Unha lona de 1,5 milímetros, me dixo. Eu non sabía isto. Por baixo ten unha, o Sí, sea, non, xa entendín. Digo, a miña modesta recomendación, porque algo de panel sándwich é que na medida do posible que intenten meter panel sándwich, porque son moitísima máis garantía con chapa galvanizada, unha por arriba, outra por abaixo, por eso é sándwich, con lana de roca polo medio, porque eso vai dar garantía ante situacións como o pedrisco perfectamente, que eu non sei este tipo de lonas se van a servir para algo. E despois decirlle que, por desgracia, os seguros ante situacións como anormalmente, como pode ser un pedrisco e tal, teñen tendencia a fuxir da súa responsabilidade, non? Como todos saben. Pero, bueno, eu quero decir que... Pero podose poñer por escrito, xo miramos, é dicir, por exemplo, o pedrazo, normalmente quero non excluir, pero ti podelo incluir, o que pasa é que costa máis. Non, xa sei, pero digo que ante a ambigüidade tenden tendencia a escapar deste tipo de situacións. Está ocurrindo co pedrazo de aquí no tema dos coches. Eu insistirlles que o panel sándwich en dúbida sí que é garantía para poder protexer un mollón. O Larín Arena, que eu sinceramente non sabía que tiña unha lona por riba. Sí, pero é unha lona que, o sea, si xa sei que andas por riba dela, é unha lona que se parece que é irrompible. Sei que tipo de lona son. O que pasa é que non ten... Agora hai de 1,2 e de 1,5. Según a empresa, sei que se investigou moito sobre eso, já é unha lona xa que garantizan contra todo, incluído o pedrazo, e garantizano por 30 anos, en teoría. Sabe que non. Non, pero é que esta tiña garantía, creo que de 20 anos, non sei. Pero, en todo caso, a mesma empresa, precisamente, dixémoslle que estudiara dos posibilidades, el falou en teoría, co mellor instalador de panel sándwich que hai en España ou en Galicia, e dixo que ao ter tan pouca caída que non se podría garantizar a estanquedade. Cuestión, máis alá das nosas preferencias, se ten garantía, teñen que asumila. Non, quero dicir, é que poñernos na tesitura dúas, cando é unha instalación de fai 4 ou 5 anos, cunha garantía de 20, non hai segunda opción. Eu entendo que a opción, esa empresa, ou quen instalou, terá que executar esa garantía. E o Concello de Lalín non terá que poñer outra cousa. Pero o problema é que a garantía que dan, ou bien a garantía da casa fabricadora, pon salvo inclemencias meteorolóxicas de non sei que tal, entón co cal o pedrazo en teoría, que nós obviamente imos loitar, está excluído, en teoría. En esa cláusula, efectivamente, como di Paz, expreso claramente, pono claramente que figura claramente, pero claro, é que aí é o eterno problema, é dicir, é que eu, por exemplo, cando están instalando, a mí se me dicen que non cubro o pedrazo, eu son o primeiro que non quero eso, está claro, pero o problema do panel sándwich, que non había ninguna duda, é que a estanqueidade é que por ter tan poucas augas, e ali non podemos ir a máis augas, que hai que andar na estrutura, por lo tanto non se pode ir a máis augas. En todo caso, manterei vos informados. Moitas gracias, bons días.